Ola, os umbrais de sexto e dedico este conto aos meus afillados, María, Martín e Xoel. O conto chámase Non é unha caixa. Que faz sentado nesta caixa? Non é unha caixa. Por que está subido na caixa? Non é unha caixa. Para que botas auga na caixa? Xa che dixen que non é unha caixa. E agora, puxeches a caixa de vestir? Non é unha caixa. Pero, aínda estás a voltas ca caixa? Que non é unha caixa. E logo, que é? Pois é... a miña... non é unha caixa. Adiós.